A comarca do Barbanza sumouse aos actos conmemorativos do Día Mundial contra o Cancro con numerosas mesas informativas. Na de Ribeira, emprazada na Rúa Rosalía de Castro, foi constante o ir e vir de cidadáns interesados en coñecer máis a fondo o labor que desenvolve a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. Tenemos asistencia psicológica, sanitaria y logopeda, y que cualquier persona que tenga o que sufra la enfermedad, pues que estamos a su disposición, tanto informativamente como lo que necesite. Y para los familiares también. Igual para los familiares de los enfermos. Eso es. Aínda que non tiña como obxectivo principal a recadación, foron moitos os veciños que realizaron o seu donativo ou mercaron algún dos artigos da asociación para contribuir á causa. Porque a xente ademais quer dar sin coller nada, entonces metémoslle nada, uns imáns para a nevera, unhas gafas, nada que non se teña na casa, o que compra por cooperar. Tamén o Concello quixo sumarse á conmemoración desta efeméride iluminando a fachada da Casa Consistorial de Verde en apoio á campaña de prevención da asociación.